Este curso limos lonxe de Roma, del aprendimos moito vocabulario e xurdiron moitas preguntas sobre a época romana. Fixemos investigación sobre a historia de Roma, monarquía, república e imperio e sobre a expansión do territorio. Cando chegaron a Hispania crearon varias provincias, entre elas Galicia, e fundaron Bracara, Astúrica e Lucas Augusto. Na visita ao Mil descubrimos que foi Paulo Fabio Máximo o seu fundador e vimos dos monolitos fundacionais. Tamén que a muralla se construiu no século III pola ameaza da invasión bárbara. Fixemos a nosa propia tábula hospitalaria coa grafía da época para establecer a paz en igualdade de condicións coas aulas dos castrexos. Tamén investigamos sobre a organización política e social do momento. Profundizamos no papel da muller romana e limos sobre Livia ou Lucrecia. E foi importante para os disfraces coñecer como se vestían senadores, lexionarios ou a plebe. Durante o proceso decoramos o cole con estatuas e con moita paciencia fixamos a nosa propia muralla de Lugo con romanos e romanas moi especiais. No libro celebraban as festas saturnales, polo que indagamos nos deuses e deusas aos que veneraban. Tamén coñecimos palabras en latín que seguimos usando, como a priori, etc., ou o currículum vitae, que tivemos que facer en Loba. No último trimestre fixemos maquetas de edificios romanos, como a Domus, Insulae, Circo, Foro e Curia, Acueducto ou Anfiteatro, cunha exploración do uso de cada un. Destes edificios tivemos a oportunidade en Lugo e en Tarragona de ver moitos e impoñentes restos.